A que cheira, papá? Cheirache raro. Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos dende o magazine cultural A que cheira, papá. Comezamos unha nova tempada, a segunda xa deste noso oráculo. Pasamos un longo verán de evasión e introspección, marchamos do oráculo na procura de novas historias que ofrecer ao tigre e novas que preguntas que facerlle sobre o futuro. De feito, eu imagino este parón un pouco como unha longa camiñada, tanto para nós como para a nosa audiencia, que quizáis esperabades vos novos tigres como manás no deserto e tivestes que soportar unha longa sede nos meses máis cálidos. Non desesperedes, xa estamos de volta. Podedes apoiar o bastón nos arcos da entrada e afrouxar os zapatos. A longa travesía rematou. Voltamos do deserto, quen sabe se máis sabios, máis alterados ou, desgraciadamente, iguais. Pois todas as viaxes teñen o potencial de ser transformadoras, mas non todas cumpren a súa promesa. De feito, nós comezamos unha nova tempada, mas o podcast manterá basicamente o seu funcionamento. Cada 15 días, 3 peregrinos, dos que agardan pola profecía, contarán unha historia para pasar o tempo de espera. Eu son Guillermo Rodicio, e para socar historias ben orixinais, hoxe teño comigo a dúas ilustres compañeiras. Por unha banda, Philip Webb, emigre tornado ilustre, sabedor de todas as cousas que polo menos teñen 4 ou 5 nomes para chamarlle, sen ir demasiado lonxe. Que tal, Philip? O Tigre do Futuro, o podcast onde o protagonista eres tú. Mocos. Mocos. Joder, costoume un montón pronunciar emigre tornado, Fos os nomes máis difíciles para a túa sección, sí. Eu nin vou intentar decirlo. Non arriscas nada, Mocos. Doutra está o Rubén Amado, o maese que vesvella as pedras, escalador da mente e da historia. Que tal, Rubén? Namaste, irmás. Pois moi ben, aquí estamos unha temporada máis. Non sabía que iba a empezar a temporada. Pensei que iba a ser que xa había 50 capítulos grabados, como... No, isto non é como... No Valeiro Perfecto, no noso outro podcast, vimos nunhas dimensións alternativas temporais, pero o Tigre do Futuro está máis apegado ao presente. Bueno, creo que Guillermo sí grabou algúns capítulos el só facendo diferentes voces. Pero son todas persoas falsas, sabes? Pois sería interesante, incluso pode que divertido. Mocos. Tamén queremos hoxe empezar pedindo perdón por sermos todo pirolos. Creo que é a segunda vez que nos acontece no Tigre do Futuro. Estamos contritos e arrepentidos por esta falla a nosa audiencia comprometida. Non vou dicir que fagamos un minuto de silencio porque é a cousa máis antirradiofónica da historia, pero Mocos. vedes que temos o día profundo. Como sempre, sei que todas estáis esperando ofrecer xa as vosas historias ao tigre, pero precisamos dunha pregunta para determinar a orde na que imos contar estas historias. Como o tema hoxe era o de volver a casa despois dunha viaxe, pensei nun tuit moi gracioso que vin estes días, onde un rapaz contaba que saíra de festa pola Coruña e volveu camiñando ata Ordes el só de madrugada, sen luz, sen móvil e sen música. Tremendo titán. Probablemente un dos meus ídolos modernos agora mesmo. Sí. Tipo, a capacidade de volver facendo o camiño de Santiago despois de pasar a noite na Mun. Medalla de oro, chaval. A min ir sen música, pois daríame bastante medo polo tema do jabalí. Sin música e sin luz. Se posa música, asustas o jabalí. Non sei. A mí tamén dá máis medo tamén o da luz. Por lo menos o da música é o rollo de que en realidad levache unhas cantas horas e vas ti só e acabas un pouco rayado, eu creo. É un exercicio de meditación tremendo, de contar os pasos, non tens máis que facer, porque aparte non tes luz, non hai luz. Bueno, non sei como está de farolas o Coruña Ordes, pero
Claro, eu coñezo o camiño, pero o camiño inglés, que subes ata por Sarandós, subes ata Hostal de Bruma, e despois aí te terías que quitar ata Ordes. E non te creas, hai bastantes cachos que son camiño de... Se subiu por aí, que asumo que subiu por aí, porque me parece o camiño máis seguro, porque o que ten menos estrada, por decir así. Uh-huh. Hai uns cachos onde non hai luz ninguna, vas no medio do monte da nada, Supoño que faría un pouco de bypass, pero... ten o seu intríngulo. A verdad que terías que... O sea, se o plantexas como un proxecto a facer, sería unha cosa que te tes que plantear un pouco por onde vas, por onde ixas de ir, pero claro, así da routada de noite entendo que tipo foi por onde lle petou, a verdad. Imagino que iría pola carretera, todo. Pero a pola nacional tampouco podes ir, non é plan, joder. Bueno. Non sei, eu non iría pola nacional, aí sí que mi má. A ver, partimos de que non é plan arrancar ás 3 da mañá Andamún dirección a Ordes. O que veña despois... De feito, esa é a pregunta do xe. Cal foi a vez que camiñachedes máis de volta de festa? Ou, no seu defecto, cal foi a vez que camiñachedes máis en xeral? Eu volvendo de festa, non camiñei moito, a verdad? Pero sí que unha vez estábamos esperando polo taxi, o taxi non daba chegado, serían 8 km, desde Neaño a Laxe. E o taxi non chegaba. Entón dixemos, pois empezamos a andar, e así cóbranos menos. Pois fixemos como a metade do camiño. Entón ao final o taxi cobrounos porque nos tía que cobrar algo, pero nada, cobrounos 1 euro ou 2 a cada un. E pos de andar, pois supoño que a vez que fun andando a San Adrián, que deben ser 30 km ou 32. Carallo. A de volver de festa e atravesar a liña do Concello para chamar os taxis do seguinte que non te cobren así demais, creo que é unha cosa moi clásica, tamén de... Pero eso en Laxe polo menos non funciona, por lo tanto nós chamamos e para sin problema, só que o taxista pois é un pouco sinvergüenza. entón que lle quero moito, pero un pouco sinvergüenza. Entón, pois, dille, Juan, por onde ves? Fáltame 5 minutos. 2 horas despois ainda collido 3 viaxes polo medio. Ti ainda estás esperando. Entón, conocendo, pois, imos andando e xa nos collerá cando sea. Pero 8 kilómetros, carallo, non chega ao nivel do rapaz de Ordes, pero... Non, pero debemos camiñar 4 ou 5. Porque despois xa nos collido o taxi. Vale, pero non camiñaches inteiros os 8 km, fuches esa distancia total e camiñaches a metade. Claro, nós dixemos, imos andar e cando teña ben, pois que nos colla xa de camiño. Pois entón, máis ou menos andamos empatados, porque eu a distancia máis longa eu teño aldea en León, a aldea da miña mãe en León, e moitas veces saímos de festa, e cando vamos de festa a unha aldea que se chama La Uña, volvemos camiñando polos praos, de feito. Porque ademais ali teñen a manía, o sea, ali teñen unha versión de verbena aínda máis hardcore que a daqui, saímos de festa como a 1 da mañá, entón volvemos como a 6, 7, xa é completamente de día, entón volvíamos andando polos praos completamente de día. máis ou menos son como 4 kilómetros ou así, 4 kilómetros de camiñar. Que non se fai nada, a verdade que para mí sempre era unha parte, xa asumías que era como parte da festa e xa asumías que despois había un cacho de camiñar e non se facía tan pesado. Sí, además vas falando, vas indo e chega, non hai... Claro, é que non se compara co Titán de Ordes porque é de día e vas acompañado. O de Ordes vai a genio, vai. E ti, Phil? Pois supoño que a distancia non sei, tempo sí. Cando hai 10 anos, cando estaba estudando, fixo un ano de estudos en Buenos Aires, saín de festa e non quixen coller un taxi, camiñei 2 horas e media para volver a casa, ás 4 da mañá ou así. Iso sí, a viaxe máis accidentada de volta a casa foi en Coruña, porque collín o último bus ás 4:30 da mañá e chegou ao meu barrio, pero eu quedara dormido. E despertei xa case de volta no centro, así que baixei e volvín camiñando e logo cheguei a unha rotonda e fixen autostop e un rapaz que estaba volvendo de festa, o primeiro coche parou e levoume a casa.
Cando a rotonda esa. Ou seja, chegaches a casa e como estabas dormido volviches a baixar ata Coruña e a partir de aí fixiches autostop para volver a casa. Bueno, camiñei un pouco. Había uns taxis e dixen non vou coller un taxi porque non o merezo sufrir porque non me apetece nada andar, pero merezo sufrir por ter quedado dormido no bus. E logo, así media hora máis tarde, arrepentinme e decidín facer autostop. Joder. Encántame a idea da penitencia, non vou ir coller o taxi porque merezo me sufrir, merezo este castigo. Así empezou o Camiño de Santiago. Xa sabedes, rapaces, ide abrindo catedral no alto de Mesoiro, que esta cousa preparadinha. Isto acórdame un amigo que cando el vivía en Elviña, pero Elviña aldea, o sea, no campus da universidade. Sí. E unha vez por volver de festa, solamente tiña 5 euros. Entón montou no taxi e dixolle a Elviña, por favor, e cando o taxímetro marque 5 euros, paras. Entón, foi no taxi e cando o taxímetro parou, marcou 5 euros, o taxista parou, el baixouse, pagou, claro, e seguiu o resto do camiño andando. Ostra, humans of late capitalism un pouco tamén, Consta que xa tiña feito o camiño todo a pé moitas veces, pero ese Sí. día doi por aí. Sí, Bueno, ata Elviña xa é unha camiñada, Xa é unha camiñada. Igual hai como 5 kilómetros, É Alfonso Molina. Sí, sí. Porque, bueno, eu desas a máis gorda, un colega tamén na aldea de León, unha vez volveu de festa dun pueblo ata o noso pueblo nun Alsa Supra. Colleu un Alsa Supra que colle normalmente a xente para ir a Madrid, pero coñecía o buseiro e deixoulle na ponte do pueblo. Probablemente a volta de festa máis elegante que nunca se fixo na montaña. Joder, como para, tío. A verdade que sí. Vale, pois aínda que non fose a máis longa en kilómetros, creo que merece o ouro, merece a historia do autostop de Philip. Por suposto. Imagina, se vas conducindo, son as 3 da mañá e ves un tipo facendo autostop nunha rotonda, paras. A ti sí. Ti das sensación de confianza, Phil. Ti das sensación Sí, de non, confianza. porque eu dixen, a ver, vou intentar, e así levantei o pulgar e parou, foi o primeiro coche. Foi o primeiro coche. O primeiro, sí. Mi mal, tío. E mantás trato coa persoa esa? Ou fui aí... O tipo tiroulle fichas durante todo o camiño tamén sabe, pero Philip estaba, non estaba pola labor, Philip, vaya, non estaba. Joder, pero parece mítica inicio dunha boa amistade, o que sei. Inicio dunha sitcom, sabes? Claro. Joder, mas xa... Imaginas, acordaste aquela vez que te collí no facendo o teu stop aí nunha rotonda? Xa empeza... E agora estamos casando. Vale, pois en honra do amable conductor que che fixo a parada do autostop, tes a honra de comezar a nova tempada do Tigre, Philip. Así que, de que nos vas a falar hoxe? Eu titulo a miña intervención Eu, Philip D. Webb, conquisto Galiza en nome da súa Maxestade Británica. Ainda que mirando os meus apuntes tampouco ten tanto que ver co tema, pero bueno. Nunca está de máis declaralo e xa queda feito. Dios, o hype máis corto da historia. O seja, ten un pouco de sentido, pero tampouco ten moito. Tranquilos, está Pero sonando de bueno. fondo God Save the Queen, xa vos lo digo. Vale. Técnicamente ten sentido, porque eu son profesor de inglés. E como é o inicio do curso, creo que é un bo momento para interrogar a miña propia profesión. Porque, e vou citar un libro moi influinte dun señor que se chama Robert Phillipson, Roberto, fillo de Philip, un libro
que se titula Imperialismo Lingüístico, de 1992, o ano en que nacín eu. Porque resulta que a ensinanza da lingua inglesa ao nivel internacional é unha manifestación do imperialismo yanqui e británico que tende a destabilizar as linguas minoritarias, empeora a calidade educativa ao reducir a educación plurilingüe e reforza desigualdades. Segundo Philip Robertson. Robert Philipson. Robert Philipson. Ese libro, cando saiu, creou así moitas preguntas incómodas para os profesores de inglés, como eu. Pero debería explicar un pouco. Philipson cita unha conferencia habida en Uganda no ano 61 como exemplo de como nos anos 50 e 60 o goberno británica destinaba grandes fondos ao fomento da ensinanza de lingua inglesa no mundo como unha forma de difundir, diseminar valores, por así decirlo. E tamén ao mesmo tempo estaba facendo o mesmo Estados Unidos. En esta conferencia en Uganda realizouse ou elaborouse unha serie de 5 regras, digamos, que, segundo ese autor, se convertiron na pedra angular da pedagoxía da ensinanza do inglés en todo o planeta e seguen afectando a docencia. Esas 5 regras ou esas 5 conclusións son: primeira, o inglés debe ensinarse de forma monolingüe. 2, o profesor ideal é o falante nativo. 3, é mellor ensinar o inglés dende neno. 4, canto máis inglés se ensina, mellores serán os resultados. E 5, o emprego doutras linguas na aula empeorará a calidade do inglés. Profe, teño unha pregunta. Pero en inglés. Non teño unha pregunta, profe. Bueno, vai, pregunta. E cal é a norma de que as profes de inglés teñan que vestir de desigual? Esa é a norma 6, pero non se introduciu até a conferencia de Burkina Faso 20 anos despois. Bueno. Eu estaba lendo sobre estas cousas e decidín mergullar un pouco máis. Principalmente porque había un podcast en que me comprometera a participar e tiña que falar de algo. Así que lín uns estudos posteriores que falan sobre como estas conclusións estas conclusións xacen sobre unhas ideas realmente non comprobadas pola ciencia. Pensando primeiro na primeira e a quinta conclusión, a idea de que a ensinanza do inglés debería ser monolingüe, que as outras linguas non deberían ter presenza na aula, e igualmente a quinta, que o emprego de outras linguas na aula empeorará a calidade do inglés. Realmente hai bastantes estudos posteriores que suxeren que o uso selectivo da lingua nativa dos alumnos sí que reduce a barreira afectiva fronte á nova lingua e asemade permite unha maior complexidade de pensamento. Nuns casos moi concretos, por exemplo, podes pensar en elaborar esquemas ou ideas na túa lingua propia primeiro antes de pasalo ao inglés. Non estás como alumno adulto obrigado nas primeiras etapas da ensinanza a utilizar soamente os conceptos propios de nenos de 6 anos.
simplificando un pouco. E esta reducción da barreira afectiva sí que redunda nunha maior adquisición do inglés. Os autores tamén falan de como no caso de identidades marxinadas, a validación da súa lingua como vehículo de expresión na aula pode mellorar a súa autoestima e reducir a internalización de ideas colonialistas. Neste senso, supoño que debería sinalar que moitos destes estudos tratan o colectivo latino que en moitos casos non son falantes nativos do inglés, aínda os fillos dos inmigrantes de primeira xeración, o colectivo latino en Estados Unidos. Pero, bueno, pensando en Galicia, os vínculos entre a exclusión histórica do galego na escola e a existencia do autoodio son coñecidos. E logo, pasando a conclusión dúas, a idea de que o profesor ideal é o falante nativo, aquí xorden varios problemas tamén. O primeiro, é un dos máis obvios, é que é o falante nativo. Porque na práctica, un falante nativo de Xamaica ou Nixeria non ten a mesma categoría social, non ten a mesma aceptación en moitos países como falante nativo. De feito, incluso pode producirse a situación de que certos dialectos falados por falantes nativos non se recoñecen como dialectos nativos por outros. Feito o broken English, non? Ou algo así se chaman. De inglés roto. Perdón, inglés... tú sin xusto no momento en que falaches. Eso, que en inglés distingues eso, Queen's English co broken English, non? Ou algo así. Sí, Os exactamente. Hai dialectos máis prestixiosos, outros menos prestixiosos, e logo, dado que os que somos do centro do mundo anglosaxón non estamos moi expostos a certos dialectos de países caribeños ou africanos, de persoas que sí son falantes nativos, podemos incluso chegar a non percibir estas persoas como falantes nativos porque non os entendemos. Sí, que está claro que todo está atravesado por un vector de raza que se fai moi evidente nos Estados Unidos, onde sí, o inglés americano é considerado como un inglés padrón, case ao nivel do inglés británico, dende moitas perspectivas, pero o inglés de determinadas clases sociais, determinada raza dos Estados Unidos, mentras que, como falan os negros, é slang, sabes? Sí. A barreira é moi brusca e non é só xeográfica, senón que está atravesada por moitos parámetros. Pero, bueno, aínda que aceptemos que o falante nativo é dunha persoa do meu perfil, por exemplo, sí. Isto tamén termina por infravalorar os coñecementos de profesores locais que poden non ser falantes nativos, pero poden, primeiro, compartir experiencias de vida, compartir coñecementos das dificultades propias na adquisición da lingua de persoas dunha lingua determinada, ou poden sinxelamente ter máis formación que, por exemplo, un irlandés de 18 anos que acaba de sair do instituto e non ten ningún outro título ou formación que lle permite dar clases, pero, bueno, aquí nunha academia de inglés se chega, se hai un irlandés de 18 anos que non ten ningún título ou formación, ninguén vai cuestionar isto, pero eu a veces, cando veñen como posibles clientes á academia, preguntan a veces se os profesores son falantes nativos, teño que decir, en algúns casos, pois non, pero fulanito ou fulanita fala moi ben, case como se fose
unha persoa nativa, cando realmente se trata dunha persoa que sí, efectivamente, sí, fala casi como se fose un nativo, pero aparte disto é filólogo, ten anos e anos de experiencia estudando a lingua inglesa, posiblemente fixo o máster de educación aquí, probablemente estea máis cualificado ca eu para dar inglés. Encántame a técnica comercial de ter a unha persoa nativa só para dicirlles aos clientes que os outros falan ben. Podes decir, non, o sea, eu podo dicir que esta persoa fala moi ben, pero eu non dou clases, eu non son profesor, sabes? Neste sentido, penso que o caso galego é especialmente ridículo esta idea de que preferimos sempre o nativo, aínda que non sexa un profesor, que no fondo está o problema, porque hai un cambio moi brusco tamén, por exemplo, na nosa aprendizaxe do portugués. E eu isto tamén vivino como unha experiencia persoal, onde sempre é millor un profesor galego que saiba portugués que un profesor portugués que che ensine que che intente ensinar portugués sen considerar o teu galego, porque como que ignora directamente todos os teus coñecementos previos ou todas as confluencias e intenta ensinarte portugués xa non digamos só dende o español, que tamén é posible, senón directamente como se tivese que ensinarche os números, sabes? Sí. E é unha cousa que un profesor que coñece a túa bagaxe lingüística ou ten máis coñecementos de cales son as túas ferramentas que tes ao teu dispor, nunca lle pasa, e a aprendizaxe é moito máis rápida e moito máis fluida. Claro, que entendo que nesa conferencia do ANDA a importancia que o profesor fose nativo era para esa función imperial, non? Ao final, si metes un profesor nativo que estás metendo un observador externo que vai condicionar como se comporten os alumnos e a hora de adquirir outra ideoloxía ou de asimilar a colonia, pois é moito máis fácil que así é un profesor nativo que comparte experiencias, está dicindo, vale, enseño esta lingua, pero é a lingua dos de fora, non é a lingua boa que tens que aprender. Sí, o argumento de Philipson e tamén de outros autores é efectivamente que esta cuestión ideolóxica que agora está tratada como un dogma pedagóxico, por así decirlo, realmente crea relacións de dependencia. Necesitas o profesor nativo con certa cultura, con certos valores para ensinar inglés. Debería aclarar, dende logo, que hai debate, hai moitas críticas a esta obra e a esa escola de pensamento, en parte porque pois hai acusacións de que trata os alumnos ou as persoas de outros países fora do mundo angloparlante como suxeitos pasivos, sen moita capacidade para tomar as súas propias decisións sobre a lingua ou sobre as súas necesidades educativas, que absorben pasivamente toda esta influencia imperialista de fora. E tamén un argumento interesante que lin, hai moitas outras formas de nacionalismo ou imperialismo lingüístico que son ou teñen sido moito máis perniciosas en moitas partes da planeta que a influencia do inglés como lingua de comunicación internacional. Dende logo aquí as políticas acerca da lingua castelá son moito peores para a lingua galega que a implantación da ensinanza do inglés, por exemplo. De feito, cuestionas ata que punto non é o contrario, non resulta incluso liberador, no sentido de que a presenza do inglés cuestiona a hexemonía da lingua que te pretenden vender como lingua A, que de súpeto aparece simplemente en un grado de competitividade con outras linguas, e en ese escenario de competición a túa lingua propia pode combatir como con outras ferramentas. Quero dicir, se só tes como escapatoria social, entendamos, social no sentido de esta idea de empregar as linguas como unha especie de ascensor social. O castelán, a presión sobre o galego é moito máis forte se o castelán tamén é cuestionado como, que co castelán en realidade tampouco vou a tantos lugares ou o castelán non é a única maneira que teño para atopar outro traballo noutra parte do mundo, non? Claro, a nivel creativo
de creación cultural e así, pois si ves principios de século, pois todos os escritores galegos si eran vanguarda, precisamente era porque tiñan acceso a cultura europea a través das fontes orixinais e non filtrado a través do castelán, non? Entón, nese sentido, entendo que tamén o inglés funciona como outra salida ao mundo, digamos, que non sexa a través de España, evita ao final esa satelización do sistema cultural galego respecto ao castelán, non? Aparecen as voces máis orixinais ou aparecen outras influencias, digamos. Sí, sí. Pois irei máis ou menos acabando. Primeiros, como último punto, supoño, volvendo a falar da cuestión do falante nativo, que é o falante nativo e o racismo, o certo é, eu teño uns libros de texto aquí comigo, podo decir que isto é verdade. O certo é que os materiais que se usan na aula adoitan empregar imaxes de persoas brancas, inglesas ou americanas, con moito máis frecuencia que falantes doutros países e doutras etnias. Que pode parecer unha tontería, pero a exclusión doutros perfís, cando estamos falando da lingua de comunicación internacional, como é o inglés hoxe en día, realmente pode argumentarse que serve a función de ocultar os motivos, a historia colonial que explica o motivo da internacionalización do inglés hoxe en día. O cal pode provocar problemas, de novo, pensando en persoas con identidades marxinadas ou en países, para empregar o termos da socioloxía, países periféricos no sistema do capitalismo mundial, pode perpetuar a idea da relegación, da menor importancia ou da menor validez de certos dialectos, de certas identidades, a perpetuación dun status subalterno, por así decirlo. E finalmente, nun sentido máis práctico, pode provocar confusión ou incluso rexeitamento cando as persoas que están aprendendo o inglés na vida real se topan con persoas que non falan como falo eu, por exemplo. Claro. Porque nunca estudaron, nunca escoitaron eses acentos, e como é realmente a lingua de comunicación internacional, pois o normal sería o mellor que sí, que cando estás aprendendo o inglés, pois escoitas como falan as persoas na India ou na China, porque eu sí que tiven alumnos que me dixeron que no seu traballo teñen que falar con xentes destes países e que non lles entenden nada. É normal, porque nunca tiveron oportunidade de escoitar este xeito de falar. Joder, é unha movida porque é un choque que sintes nos dous sentidos. Por un lado, eu recordo viaxar a Escocia e ter como uns días de aclimatación de ouvido porque non entendía nada, pero nada de nada. E algunhas veces tamén acontece con esa idea de inglés internacional como unha especie de pidgin super simplificado que temos para comunicarnos, nos que ti tes unha idea de eso como unha cousa moi neutra e en realidade non o é tanto, e o inglés que se emprega no sureste asiático como pidgin non é exactamente o inglés que ti compartes cun francés ou cun italiano, que está atravesado como por outro sistema educativo e outras linguas de referencia coas que te afás a ese pidgin. E por outra banda, é graciosísimo o que comentas dos libros de inglés, porque son como a versión máis light deses antigos libros do franquismo, que eran como enciclopedias de toda a cultura española intentadas sintetizala en 80 páxinas, e é como que teñen unha unidade didáctica onde intentan ensinar todas as súas festividades, ou son como unha versión chustísima de cultura americana 101, sabes? A min eso dos diferentes acentos pasoume co propio castelán. Que eu en 2012
pois fixe uns amigos que eran de Uruguai. Eran os primos dunha amiga, e, bueno, nos dimos nunha festa e tal. Non lles entendía nada ao principio. Eso que pois, o castelarrío platense estamos feitos a escuitalo, pero non había Xa. maneira. E incluso despois tamén pasou cunha rapaza de Suiza que ela aprendiu a falar español, non é nativa, e fala ben. E pasoulle o mesmo, chegou a falar cos chavales estes de Uruguai e non lles entendía nadísima, pero nada, nin palabras, nin acento, nin nada. E pois sobre do libro de texto recomendo como experiencia ver os libros de galego de preparar o Celga. Ostras, boa, nunca pensara, boa. Como son? Pois eso que hicimos de poñer toda a cultura inglesa nunha unidade didáctica, pois nos libros do Celga, ao final son libros como os de aprender inglés, pero en galego. Entón, é ver a aprendizaxe do idioma desde a perspectiva de que ti eres, digamos, nativo dese idioma, estás nese marco cultural, entón ves o que se intenta ensinar aos que están aprendendo. Entón, é unha experiencia moi llamativa. O tema 3 é como llamativa. facer o churrasco, o tema 4 é o feitizo da queimada. No, o churrasco non, pero sí que me acordo, porque eu sí que preparara estudiara para sacar o galego pola escola de idiomas e os libros son os mesmos. E creo que salía algo da Casa do Demo, que é unha... Casa do Demo é unha casa que está en Anllóns, aí en Ponteceso, que parece ser que houbera aí posesións demoníacas e cousas así. De feito, a Casa do Demo podes buscar salió en cuarto milenio. Pois estaba aí metida polo medio do paranormal, e moitas fotos de Santiago e cousas así. O sea, é unha experiencia para ver, Para aprender as perífrases, o mellor é a Casa do Demo. Todo isto de que falei é un tema que é bastante novo para min. Creo que se notou porque creo que a veces, segundo as cousas que dixen, parecería que estaba argumentando a favor do que decía Philipson e a veces en contra. Pero realmente escollín o tema en parte por ese motivo, porque tiña outra idea que non vou dicir agora, porque ao mellor sí que falo desa idea noutro episodio. Tiño unha idea dun tema tamén moi polémico como este, moi complicado como este, pero dixen non, porque este outro tema é un tema sobre o cal xa teño as ideas bastante claras e realmente o que necesito facer é un proceso de investigación para saber se teño razón ou non. Pero neste caso é un tema sobre o cal sabía moi pouco, sobre o cal aínda, como se nota, non teño as ideas claras, é máis ou menos unha primeira aproximación e pareceme moi interesante. E apuntei tamén como onde vexo que faltan estudos ou falta información. Por exemplo, vin que cando estaba buscando artigos académicos, científicos, faltan estudos sobre a pedagogía de outras linguas. Eu sospeito que a preferencia por falantes nativos e educación monolingüe tamén sería aplicable á ensinanza do español e o francés en Inglaterra, por exemplo. Sospeito que sería parecido. E tamén vexo que a literatura existente distingue bastante pouco entre a ensinanza da lingua inglesa dentro e fora de Estados Unidos e tamén entre a educación adulta e infantil. Porque moitas veces eu pensaba que estaba lendo sobre nenos e logo resultaba que falaban de adultos e creo que habería diferencias bastante importantes aí. Pues seguramente, sí. Entón podemos adiantar que esta nova tempada de O Tigre do Futuro vai ser novela de crecemento de Phil. Unha cousa así. De como vai ir adquirindo coñecemento sobre imperialismo lingüístico. Na próxima quincena as miñas ideas van fosilizar en 2 semanas vou volver e vou vos dicer a verdade, vou vos dicer a miña opinión e ides vos enterar. Vou vos dicer as cousas como son. É dicir, ou a ensinanza do inglés é unha ferramenta
terrorífica do Imperio e vou estar moi triste. Ou todo isto é unha merda e eu estou prácticamente facendo o traballo dun santo aquí ou ensinar os galegos a falar ben. O misionero Philip. Moi fan desta maneira de rematar as seccións cunha meta referencia a como foi o proceso da sección e cal vai ser o seu percorrido durante a tempada, verdad que é como a versión de podcast de facer bibliografía ao final do paper, non? A cousa así. É un episodio piloto, adiantando xa vai pasar. Dispós no seguinte capítulo tens que poñer Previously on o Tigre do Futuro. Pois moi ben, despois desta primeira etapa no camiño da perdición de Philip cara ao imperialismo lingüístico, pasamos á seguinte sección, a seguinte historia. En homenaxe ao taxista de Laxe, creo que o seguinte en contar a súa historia debería ser Rubén. Así que, Rubén, de que nos vas a falar hoxe? Se eu vou falar de ingleses e de tropelías polo mundo. Vou contar a historia de como a piratería moderna arranca na Coruña. A historia e relacións entre as monarquías inglesa e española xa sabemos que foron difíciles. Temos o exemplo na Coruña, non? Por exemplo, está o Xardín de San Carlos, que recibe con honras o corpo de John Moore. Mesmo hai un poema de Rosalía ali grabado en pedra. E aos 900 metros, na Praza de María Pita, unha estatua honra unha heroína retratada co inglés agonizando aos seus pés. É aquí na Coruña, nesta cidade de contrastes, onde comeza a nosa historia. Mas antes imos coñecer o noso protagonista. O noso protagonista é Henry Avery. Se quere traducir, sería Enrique Todos, más o menos. Joder, esta puta técnica de Philip tamén de traducir os nomes está empezando a ser xeralizada e non estou para nada de acordo. Bueno, Todos non sería porque é A-V-E-R-I con A, entón non sei o que é. A-V-U-R-I. A-V-E-R-I. Y grego. Bueno, o caso. Enrique Todos, como a todos os piratas, ten un halo de misterio alrededor da súa biografía. De feito, hasta non é moi seguro que se chame Henry. Tamén era alcumado Ben o Longo e entendemos que Ben non procede de Henry por ningún lado. O caso, si sabemos que desde novo Enrique Todos foi mariño da Armada Británica. Nesta armada pudo facer os seus primeiros pinitos como bucaneiro no Caribe, atacando barcos españois. Aquí aínda... Aquí aínda non se levaba ben Inglaterra e España. Durante a Guerra dos 9 anos, Henry Avery consigue destacar como militar e ascender a midshipman, que ven ser algo así como un oficial baixo. No barco Her Majestic Ship Rupert, o barco da reina Ruperto. A bordo dese barco consigue capturar un convoi francés e aí aínda consigue máis méritos e consigue ascender a Master's Mate, que é algo así como un tenente ou algo así, non tengo moi claro. Traducido sería o colega do maestro, non? Master's Mate. O colega, que maneira de... Joder, a versión máis degradante posible para a traducción, sabes? Bueno, logo de prestar servizo na Armada, Henry Avery entrou no mercado de escravos da África, facendo a ruta de Guatemala a Guatepeor. El dedicouse ao comercio ilegal de escravos, enténdase. O comercio ilegal non porque fose ilegal a trata de persoas na altura, sino porque a trata era monopolio da Royal African Company.
a Compañía Real Africana. E Henry, digamos que facía o negocio, casi fago un chiste horrible, estou a punto de dicir que facía o negocio en negro. Está moi feo. Iba a salirme sin querer. Censurado. O caso, que o monopolio era da Royal African Company e el facía os negocios por detrás. Pero ensinábelles inglés aos escravos? Era nativo Henry Avery, joder, sí que podía ensinar. Seguramente sí. Ah, bueno. O que sí que facía era, dicen testigos de época, o que facía era chegarse aos comerciantes nativos dos países de onde salían os escravos, achegábase co barco ca bandeira inglesa, moi amistosa, e subíos a bordo. E unha vez que facía o trato cos comerciantes, además de levar os escravos, escravizaba os comerciantes. Pero isto dá a sensación de que só funcionaría unha vez. Porque logo volve os comerciantes que quedan de ese non. Claro, de feito, hai un mariño na época que estuve vendo que comenta que por culpa de Ben el Largo, pois que os comerciantes que se mostraban tímidos ao principio ou que non se acababan de fiar. Polo que sexa non me acaban de dar pena os tratantes de escravos, miro que che digo. Claro. Dios, que situación máis incómoda para os comerciantes que logo están aí escravizados cos demais. Como, bueno, aquí estamos. Xa ves, todo mundo ten problemas. O caso, este é Henry Avery, vale? E agora imos ver a súa historia e como chega a convertirse, bueno, primeiro como chega a Coruña e após como chega a convertirse no rei dos piratas. Corría o ano 1693 e algúns inversores ingleses, en connivencia coa monarquía española, quixeron enseñar inglés ao Caribe. Entón, deciden mandar a Spanish Expedition Shipping, que eran 4 barcos de guerra que irían ás Antillas Españolas para ensinar inglés, para facer o corso sobre os franceses e para dotar de armas aos barcos españois. Ao mesmo tempo que saqueaban barcos fundidos en busca de tesouros e que puderan racanear por aí. Vale? Nun destes barcos, o Charles II, embarcou Avery nun posto que xa tiña certo mando, pois tiña xa experiencia militar, entón deronlle aí un non capitán do barco, pero un pouquinho máis abaixo. Era o colega do capitán. Eso. Gracias pola traducción. O caso, a expedición sae de Londres dirección a Coruña porque na Coruña tiñen que recibir uns documentos da coroa española para permitirlle traballar nas Américas, non? Esta viaxe de Londres a Coruña, que debería durar 2 semanas, ao final tardou 5 meses. Cando por fin chegan a Coruña, os documentos que necesitaban, pois, tiñan que vir desde Madrid. Entón, retraso a expedición e o camiño hasta Coruña, pois, ainda tardaron máis. Total, que pasaron 6 meses enredados no porto da Coruña. E todo este tempo, claro, a tripulación non cobrou. Porque tampouco estaban traballando. Non estaban facendo ganancias. Isto foi un problema, claro. Porque unha tripulación que non estaba cobrando pero tiña un contrato, porque tampouco podían buscar choio. Entón o que fixeron foi pedir un adianto de salario, pero tampouco lle quixeron dar, porque significaba que moitos dos tripulantes poderían abandonar a nave. Entonces, aquí comeza un conflito laboral xusto no 1 de maio. Que cando por fin os barcos iban poder salir, a tripulación amenazou que ou cobraban os 6 meses que levaban parados ou irían a folga. No medio deste conflito, empezaban os rumores de motín a bordo e, aí por medio, estaba Enrique Todos, Henry Avery, que xa estaba reclutando mariñeiros para que se sumasen a él. E, finalmente, o 7 de maio de 1964, comeza o motín. Con 25 homes, Avery empezou a tomar posicións no Charles II. Destes homes, moitos deles viñan do James, que era outro barco da expedición. E claro, cruzaran en
cruzaran o porto pois, en Chalana para ir ao Charles II. E nesto, o capitán do James viu o movimento e falou con Avery e dixo: "Oe, mira, que aquí estánse sublevando os mariñeiros, non sei se estás dando conta." E Avery dixo: "Sí, xa o sei." Entón o capitán entendiu, efectivamente, que Avery era quen estaba detrás do motín, así que dou orden de disparar ao Charles II. Cos disparos alertouse o Porto da Coruña, que dispararon tamén. Entón, Henry Avery, a bordo do Charles II, tivo que facer por fuxir do Porto da Coruña e perderse no medio da noite, porque isto foi o motín empezou ás 9 da noite, o sea que saíron ao mar con noite pecha. E unhas horas despois chegou a Ordes. Fui polo camiño náutico. Claro, claro. A todo isto, vos que tal dormides? Tedes este sono profundo así de... Eu durmo bastante ben, Eu, a verdade, que ten que haber guerra para que algo me esperte, Si, eu dormo bastante ben. Pois mira, xusto mentre pasaba todo este follón, o capitán do Charles II estaba dormindo. Entón, cando por fin están no mar, podedes esperar que, pois bueno, que os que non se quixeran sublevar, entre eles, evidentemente, o capitán, que o pirata Henry Avery empezaría unha sanguinaria carnicería. Pois non. Simplemente o capitán do Charles II despertou e encontrouse con Henry Avery e os seus homes aos pés da cama que lle diron dúas opcións. Mira, estamos cerca de terra. Ou quedas no barco ou marchas. O capitán decidiu marchar e foi abandonado nun bote. E Henry Avery, nombrado por fin capitán do Charles II, que lle cambiou o nombre a Fancy, o elegante. Que clase. Aquí o noso protagonista pon rumbo ao Índico, deixando un regueiro de naves saqueadas ao seu paso. O seu destino era Madagascar, que na altura era bastante nido de piratas. E sería o porto base de Avery. No momento no que chega a Madagascar xa ten 150 homes ao seu mando. Alíase con outros 4 capitáns piratas e diríxense ao norte dispostos a interceptar a flota do emperador Mogul. A flota emperador Mogul era un convoi de 25 barcos entre o que ia o Ganshi Sawai, que era un barco enorme, basicamente o maior botín imaginable na altura. En canto aparecen os barcos do Mogul polo horizonte, comeza unha dura batalla da que Avery e os seus capitáns piratas saen victoriosos. Por que saen victoriosos? Porque os barcos do Mogul eran barcos moi grandes, porque estaban pensados para luitar na cuberta como se fose unha batalla en terra. Pero os piratas de Avery sabían facer a batalla naval, entón así puderan superar o número, non? Uh-huh. Bueno, pois no momento no que siguen tomar a flota imperial, comeza unha bacanal que uns din que durou 3 días, uns din que durou 14, o caso é que a tripulación de Avery empezou a, bueno, viron o ouro que había e dixeron, aquí ten que haber máis. Entón empezaron a asasinar, a torturar, a violar, a saquear a todo que era no barco, con tal de sacar dali hasta a última onza de ouro do tesouro. Cando conseguiron saquear todo o barco, pois eses 5 capitáns piratas entre o que estaba Avery tiñan diante súa a maior fortuna da época, ou unha das maiores fortunas da época. E vos como crees que foi o reparto desta fortuna? Todo pa Avery e os demais que se jodan. Claro, que vos fallamos en antecedentes. Estaba falando de 5 capitáns piratas que teñen diante súa a maior fortuna da altura. Poderíamos imaginar que aí hubo peleas e de todo. No, eran xente de honra, joder, eran xente de honra, seguro. Sí, a ver. Avery, facendo gala da súa honradez, conseguiu convencer aos outros capitáns para ser el quen custodiase o tesouro inteiro. A ver... Era o Mark Zuckerberg da época. Quen vai desconfiar dun señor que foi militar, tratante de esclavos e que vende facer un motín na Coruña? Joder, pero porque é líder sindical, é que non entendedes nada.
Efectivamente, conseguiu convencelos e, como era de esperar, nun momento do que puido, pois Avery zarpou con todo o botín e o que acontece a partir de aquí é todo conxeturas. Parece ser, e o máis probable, é que puxese rumbo ao Caribe, onde se desfixo do barco e cambiou de nome, sendo así o primer pirata xubilado. Porque como... Porque, por H ou por B, os piratas non acostuman xubilarse porque non acostumbran chegar á idade, pero parece ser que Henry Avery sería o primeiro, posiblemente único, que conseguiu xubilarse. Pero tamén hai a opción, a vueltita irónica, que cando chega ao Caribe consigue escapar de volta para o Reino Unido con toda a fortuna e ali é estafado por uns prestamistas e acaba os seus días de vagabundo. Hostia. Que sería o xo irónico da historia. En calquer caso, a lenda de Avery e sobre todo o seu éxito, é dicir, a xubilación, fomentou a aparición no Caribe de outros piratas como Barba Negra, que buscaban o mesmo retiro dourado de Avery. Comenzaba entón a idade dourada da piratería. E comenzaba no Caribe, pois o Índico, despois do golpe de Avery, estivo fortemente vixiado pola Armada Británica. E o emperador Mogul non lle escribiu o rei de Inglaterra para decirlle, oye, os ingleses Sí, que me roubaron todo o ouro, de feito, ok. Eso o comentaba, non? De que a Armada Británica puxeras a patrullar o Índico moi fortemente fora por iso, porque o emperador Mogul dixera, oye, que está pasando? Der orden de matar a todo inglés que viran, casi entra en guerra con Inglaterra, bueno, entrou un conflito internacional aí. De feito, hai un autor que vin así por riba, xusto antes de gravar, por eso non me dou tempo a incluílo, algo de que o golpe de Avery favoreció a entrada da Compañía das Indias no Índico para protexer as rutas e eso foi o que fixo que pouco a pouco Inglaterra se fixase co dominio do Índico e das rutas de comercio a India. Van culpar a Avery de todo, ata a colonia da India durante 200 anos foi culpa tamén de Avery por andar facendo amarrando. Encántame como conectan as dúas historias e que comezou a piratería sexa por un montón de profesores de inglés que estaban cabreados por non cobrar. A verdade é que ese xiriño encanta tamén. Pois sí, a verdade é que é unha historia que cando a coñecín chamou moita atención e máis por iso, porque arrancasen na Coruña. Xa, que o do Porto da Coruña é destas cousas que, ademais, como, bueno, falaban últimamente, non, co tema este de que, claro, de que se pechou o Porto, xa como que deixou de ser un pouco patrimonio dos coruñeses e sentimos que vive sempre de espaldas un pouco o Porto, e en realidad o Porto da Coruña, como un dos portos máis importantes do occidente europeo pola súa posición estratégica, ten pila de historias deste estilo, porque en moitos momentos estaba no centro do mundo, como que en di. Sí, completamente. E a min un detalle que me gusta demasiado é o feito de que o Todos, o Avery, xamais se tivese convertido en pirata se non fose pola lentitude da burocracia española. É outra forma de verlo. En xeral toda a historia de Avery, como acontece nos anos 1600 e pico, pero é como se tivese todos os elementos do capitalismo tardío, sabes? Ten a administración funcionando fatal, as greves laborais, a problemática da xubilación anticipada, sabes? Ten todos os elementos dunha especie de fábula do capitalismo, unha cousa. Sí, de feito, a historia da piratería está bastante ligada a eso, a modos ao inicio do capitalismo e tamén en última instancia, modos de vida alternativos ao capitalismo, non? Realmente esta xente acaba poñéndose a marxe da lei e dentro dun barco pois tiñan que organizarse a súa maneira para non... É un sitio moi pequeno, é moi fácil ter conflitos. Stop ocupas de barcos!
Por certo, si aproveita a recomendación de libro que non lín, pero hai un escritor que se chama Marcus Rediker que publicou un libro que se chama Entre el deber y el motín, lucha de clases en mar abierto. Digo en castelán porque foi traducido ao castelán por Nacho Sáenz e está na editorial Antipersona. É un libro que trata todos os conflitos laborais que se daban a bordo dos barcos que iban a América, dispós no inicio do capitalismo, e todas estas historias de motíns, desercións, como se saltaba a piratería e todas estas cousas. Sí, neste sentido, para quen queira, hai un par de vídeos de YouTube dun youtuber que me gusta moito, que sempre recomendo, que se chama CPJ Grey, CPG Grey, que ten vídeos sobre diferentes temáticas e ten un par de vídeos que é como a vida pirata observada dende a perspectiva do capitán e dende a perspectiva do que sería como o contable do barco. As dúas visións como en choque entre a especie de idea romántica e aventuresca do pirata e a idea máis apegada á realidade de, mira, temos que xestionar o barco porque se nos vai ao tacho todo isto. Está moi ben. Son un par de vídeos que sirven, creo, como un pouco contexto histórico, pero tamén como para reflexionar un pouco sobre algúns tópicos que temos da idea dos piratas que son románticos e modernos. É moi bonito pensar en todos estes códigos de conduta, non, dos piratas, que podes buscar moitos por internet, non, que había moitas normas de a partir das 9 da noite tes que ir borrachar a cuberta, non podes estar nos camarotes e cousas así. Porque é como... É bonito pensar que eran xente que eran tan mala xente, se fiaban tan pouco uns de outros que tuveron que inventar a democracia para non acabar matándose. Pues como todas as democracias, vale. Eu, xa que estamos recomendando cousas, recomendo as novelas de Hornblower, Sopra Cornos, que van sobre a vida dun mariño inglés, creo que no século XVIII, pero as súas peripecias son moi parecidas ás de Avery antes da parte da etapa escravista. Son novelas moi divertidas e, ademais, para darvos unha idea, cando originalmente se propuxo a serie de Star Trek, non sei a que estudio era, se era Fox ou que era, pero cando se propuxo a primeira vez, cando se fixo como se chama, o pitch, o piloto, bueno, sí, o piloto, digamos, a descripción que se fixo foi é como Hornblower, pero no espacio. É que, bueno, falámoslo, de feito este tema saiu un día nun Baleiro Perfecto, onde faláramos sobre travesías interespaciais e tal, das concomitancias entre a época das descubrimentos das grandes navegacións coa exploración espacial, e que en realidade como que a nivel literario, a nivel de ficcións collen moitos tropos semellantes porque as historias non son tan diferentes. Esta é a historia de como a piratería moderna arranca na Coruña e chega ao Caribe, como a corrente do Curricán, que levas as aguas desde Fisterra hasta o Golfo de México. Curiosamente, esta singladura virá a morrer a Galicia de novo, a Pontevedra. Pero iso contareino a próxima vez que o Tigre teña ben convidarmos ao oráculo. Outra deixadiña para o futuro. Hoxe estades en plan teasers, Pois moi ben, despois deste pois non sei, como sería o último punto da conferencia de Uganda, por favor non envíedes piratas de profesores de inglés. Despois deste último punto pasamos xa á última historia de hoxe, que a vou contar eu. Hoxe, para rematar o Tigre do Futuro, vou vos falar de Mauro Prosperi, o home que camiñou o deserto. A verdade é que eu tiña hoxe preparada outra historia e ao final decidín cambiar no último momento
pola que vou contar da historia de Mauro Prosperi, en parte porque me parece unha historia increíble, mas tamén en parte porque o venres pasado vin a peli de Dune, a peli de Dune de Villeneuve, pasada na novela de Frank Herbert, e ainda estou un pouco golpeado pola película, ainda teño como no fondo da cabeza. Entón apetecíame falar do que probablemente xa a versión da vida real máis parecida a un Fremen. Non sei se coñecedes os Fremen, son como os habitantes de Dune que están como totalmente simbiotizados co deserto e poden moverse a través del en silencio. Non. No, a verdade é que non. Son os habitantes do deserto, que non é por faltar o sea, evidentemente a versión máis realista, máis cercana na realidade é a dos beduínos, basicamente. Mas quero falar hoxe de Mauro Prosperi, que sería a seguinte versión máis parecida. Antes de nada, temos que falar un pouco do que é a Maratón de Sables, que quizás é a carreira máis dura do mundo. Non sei se a coñecedes. No. Esa carreira que tes que cruzar o Sáhara nun coche e non podes gastar máis de 100 euros no coche ou algo así. Non é en coche, é correndo. É unha proba de 6 días correndo, onde un número moi selecto de atletas moi preparadísimos percorren como 250 kilómetros en Marrocos. Sí, polo Sáhara. Van correndo todo o tempo máis ou menos por zona desértica. A distancia por día é máis ou menos dunha maratón. Como de Ordes. Sí, vaya, como de Ordes. Por eso tamén abrimos hoxe coa longuísima travesía do colega de Ordes. A Maratón de Sables son 6 días en condicións extremas e cada corredor ten que ser autosuficiente porque non hai tanta logística nos días de parada. Cada un leva unha mochila con comida, a súa tenda de campaña, o compás e o resto do equipo. A ruta pola que teñen que ir correr está marcada polo medio do deserto e só poden beber auga ou só recuperan e poden encher as súas cantimploras en puntos determinados. Mas como a ruta é moi dura e todos corren a ritmos lixeiramente distintos, a pesar de que só todos saen a mesma hora todos os días, ao final todos acaban correndo gran parte da carreira sós polo deserto. Hai que destacar, para o que van vir despois, que cada corredor ten na súa mochila tamén unha bengala para poder lanzala en caso de perderse e poder ser localizados, non? A primeira Maratón de Sables correuse no ano 1986, mas a edición que nos interesa hoxe é a de 1994, porque é na que participa Mauro Prosperi. É cando nacín eu. No 94, claro. Joder, inspirado por Prosperi tamén o teu nacemento. Prosperi é un policía italiano e atleta profesional que xa naquela altura participara nos Xogos Olímpicos representando a Italia na modalidade do pentatlón. Despois acabará moi interesado no mundo das ultramaratóns e acabará decidindo presentarse na Maratón de Sables nese 94. Durante meses estivera preparando a carreira, que para este tipo de carreiras basicamente preparas no normal para o que son as ultramaratóns, que son sobre todo resistencia, mas en particular para a Maratón de Sables tamén adestran manterse durante longos períodos de tempo con unha hidratación moi baixa e tamén un pouco de aclimatación de temperatura, porque evidentemente chegase a temperaturas durante moita parte da carreira superiores aos 40 grados. En definitiva, Prosperi fai unha preparación moi dura. Pareceche normal todo isto? Eu non creo que deberías falar disto, porque o único que vas facer é animar a xente a facelo. Home, a mí parece unha cosa moi guai que isto exista. Non sei. Eu a favor destes enfermiños todo. Sí, non para facelo eu, pero que fagan eles a mí como me parece como unha oda ao espírito humano, non? Como hai peña suficientemente tarumba como para meterse nestes embolados. Coa para ir da Moon hasta Ordes. Claro, o sea, no fondo é o mesmo que o tipo de Ordes. O sea, admírame o seu emprendemento, pero eu nunca iría andando ata Ordes de noite. De feito, Prosperi é eso, o sea, é que non só pensa en participar, o sea, prepárase porque quere competir e se pode ser gañar, vaya, é un tipo como moi dedicado. Vale, a movida é que comeza a carreira desa edición dos 94 e durante os primeiros días Prosperi avanza polas áreas do reserto pois a un ritmo moi bo. De feito, chega ao final da terceira xornada despois de ter corrido xa uns 100 kilómetros en cuarta posición no global da carreira. A cuarta etapa seguinte é a máis dura con diferencia, son o equivalente a uns 85 kilómetros que teñen que percorrer nunha soa xornada.
Nesta durísima cuarta etapa, cae a tarde, Prosperi corre el só e a temperatura chega a un pico de 46 grados. A durísima calor acaba formando unha tormenta de area. Levántase un forte vento que move a area dos picos das dunas e a visión de Prosperi queda moi limitada. O italiano ten que tomar unha decisión crítica. Quedar parado, esperando a que pase a tormenta, parece o máis seguro, pero ten dous problemas. Por unha, pode perder o posto tan bo que ten na clasificación da carreira, e por outra, ten o perigo real de que podería chegar a quedar sepultado na area se queda parado no mesmo sitio. Por isto, Prosperi decide seguir correndo contra a area e o vento, a cegas polo deserto na dirección que pensa que é máis ou menos a correcta da ruta marcada. A tormenta de area durou unhas 8 horas. Tedes que pensar que son 8 horas en que vas respirando, basicamente, mesturado co aire, grans de area movidos polo vento a moitísima velocidade, o que produce como un montón de mini cortes, tanto no nariz como na boca, e acabas sangrando bastante. Tes un problema de sangrar. Mais Prosperi ten un problema aínda maior. Cando pasa a treboada e pode volver ver ao redor, decátase de que perdeu o camiño da carreira. E como sabía realmente cal era o camiño da carreira? Porque hai marcas. O sea, o que é a camiño da carreira está marcado. Hai como a certas distancias, hai unha serie de marcas. Pero co problema da tormenta de area perdeu esas marcas, el saiu correndo, pensando que era a dirección correcta e acabou perdido, basicamente. Vale. De feito, cando se decata de que está perdido, que pasou a treboada de area, decide, xa está caendo a noite, entón decide que o mellor é pasar, botarse a sacar a tenda e botarse a dormir nese mesmo punto. A mañá seguinte, érguese e volve a correr durante unhas 4 horas porque aínda pensa que pode atopar de novo pues, esas marcas da carreira ou ver quizáis algún corredor ao lonxe e volver a localizarse. Mas nun momento da mañá sube ata o alto dunha duna e non ve nada ao redor. Nada que recoñecese, nin sequera algún punto de referencia de por onde iba correndo o día anterior. Tedes que pensar que neste momento xa leva unhas 24 horas sen encher a cantimplora e comeza a quedarse en nada de auga. Comeza a ser consciente do perigoso da súa situación e, seguindo as normas da carreira, comeza o protocolo de renovación da súa propia uriña nun bote parado para poder recuperar, ainda que se xauga pola vía dos urins, e queda estático nun punto á espera de que chegue a axuda. Agarda todo ese día parado no mesmo día, no mesmo lugar, e cando chega a noite, cando xa está a punto de chegar a noite, ve ao lonxe un helicóptero. Saca da súa mochila a súa bengala e tira ao aire. O problema é que as bengalas que levaban naquelas primeiras edicións eran en realidade bengalas moi pequenas, o que é o tamaño dun lápis a bengala. Entón, o helicóptero non ve a marca, pasa de longo e non ve a Prosperi e non o pode localizar. Entón, Prosperi ten que pasar de novo a noite nese lugar. Cabe decir que dende ese momento, pola historia de Prosperi, a partir dese momento na Maratón de Sabres, os corredores van equipados como con 5 ou 6 bengalas diferentes de tamaño do que son as bengalas marítimas, que se ven a moitísima distancia, o sea, é moito máis fácil. Moitísimo mellor, non? Vale, Prosperi xa perdeu un helicóptero, como quen di, e amence o día 2 dende que se perdeu. As temperaturas siguen por riba dos 40 graus e Prosperi teme que se sigue parado nese mesmo sitio vai acabar dando unha insolación. Así que saca o compás e comeza a correr buscando algún lugar con sombra. Pasa a maior parte do día correndo polo deserto nunha dirección un tanto random ata que de casualidade atopa unha especie de refuxio que ao mesmo tempo unha especie de altar dos beduínos que está vai correndo ata ali, pero resulta que está abandonado. Permanece nese altar dos beduínos 2 días. Acaba toda a comida que ten, empeza a cociñar mesturando a súa propia urina e busca polas mañás humidade dentro das rocas da construcción. De feito, leva no seu equipo unha bandeira italiana, un pouco para a representación da súa nacionalidade na carreira, e decide subir ata o alto do refuxo do altar beduíno para colocar a bandeira italiana, un pouco, entendo máis ben que unha cousa simbólica. E mentras está ali arriba, descubre que hai unha colonia de morcegos, mata varios e consigue beber o seu sangre para manterse hidratado. Dios. 2 días despois, leva 2 días metido no refuxio e sobrevivindo un pouco como pode. Empeza a estar un pouco desesperado e, de feito, e de noite, chega un avión. Cando empeza a escoitar de noite o ruido dun avión e pola mañá veo chegar o fondo.
O tipo xa desesperado empeza a dibuxar o sinal de SOS na area en xigantesco, e cando ve cerca o avión, préndelle lume a súa mochila pensando en poder facer coa sinal de fume que se poida localizar. Vai xusto no momento en que o avión iba a estar máis cerca, aparece de novo unha nova treboada de area. Unha treboada que dura 12 horas, unha treboada de area que dura 12 horas, e o avión de novo pasa de longo e non o pode localizar. A ver, pero tiña morcegos ainda, polo menos. No, claro, os morcegos matou uns cantos, pero os demais pois marcharon asustados polo italiano zumbado. Neste momento Prosperi, como podes entender, perde toda a esperanza e está convencido de que vai morrer. De feito, ten un problema porque está convencido de que se sigue correndo, acabará morrendo no medio do deserto e terá o problema de que non o poidan declarar morto en Italia. E a súa muller, ao non ser declarado fallecido, podería non cobrar a pensión de viudedade, non? Entón decide que o mellor é, mentras está nese lugar que é máis ou menos localizable, como quen di, o mellor é suicidarse. Así que esa noite, antes de ir para a cama, corta as muñecas coa navalla que leva na mochila e botas a dormir pensando que morrerá desangrado. Vais, a historia de Prosperi non remata aquí, porque esperta pola mañá é o quinto día no deserto, e para atopar que estaba tan increíblemente deshidratado que as feridas curaron sen que sangrase o suficiente como para morrer desangrado. O tipo literalmente ten tan pouca auga no corpo que que as plaquetas actúan antes de que marcha o sangue, entón non chegou a morrer deshidratado. Ao ver este momento un pouco crístico, sabes, loco, de resurrección extraña, a Prosperi como que se lle encende o lume no peito e de repente atopa novas esperanzas, está convencido de que pode superar a ordalía, que vai sobrevivir e que todo vai sair ben. Sai do santuario beduíno e empeza a correr polo medio do deserto, ahora xa como de maneira máis estratégica, intenta correr e camiñar nas horas onde hai menos calor, pasa a noite tapado de area, o sea, conta que se tapaba de area ata o bigote, eso estaba por fora, os ollos e o nariz. Vai buscando durante todo o día sombra, na sombra das dunas, en árbores mortas, vaya. Pasa 3 días así correndo polo medio do deserto. 3 días, xa é como o 8º día. Leva 8 días perdidos cando de repente atopa un oasis. Corre como un tolo ata o oasis, pero está tan deshidratado que ten o nariz e a gorxa super inflamados e non pode beber directamente. Entón pasa como todo o día metendo a cabeza e sacando a do oasis, bebendo un pouco por ósmosis. Pasa o día bebendo eses sorbitos raros e durme pasado a noite tamén xunto ao oasis, reenche de novo todas as súas botellas e marcha correndo de novo a mañá do día 9. Pasa tamén a mañá do día 9 correndo e cara ao final do día atopa unhas pequenas marcas de auga fresca no deserto. Corre perseguíndoas e atopa unha nena cunha cabra. Como un tolo vai correndo cara a nena, evidentemente a nena asústase moitísimo e escapa dela. Ten que perseguir durante un par de horas a nena polo medio do deserto ata que a nena o leva a unhas tendas de beduínos, o sea, unhas tendas do pobo Tarek, e estes levan ata a policía militar e dende ali a un hospital onde se acaba recuperando. No hospital, o Prosperi decátase do grau absolutamente delirante da súa xesta. Xa non está en Marrocos, senón en Alxeria. Atravesou a fronteira polas montañas Jebel Bani e camiñou unha distancia duns 300 kilómetros respecto do lugar da carreira onde se perdeu. O equivalente é como se vas correndo por Santiago de Compostela e de repente apareces en León, unha cousa así. Unha barbaridade dese calibre. Uf,
É difícil morrer, Joder. É que ten todo o círculo do heroe, a historia de Prosperi, sabes? Ten como o momento Sí, sí. o sea, as pequenas esperanzas, o momento de caída absoluta, recuperación. E además chamase Prosperi, non? Sí, sí, chamase Prosperi. De feito, din que perdeu como 15 kilos, o sea, durante os 10 días que estivo perdido no deserto, perdeu uns 15 kilos, e estivo que durante os primeiros días no hospital tiveron que lle darlle como uns 16 litros de fluidos para recuperar, para que se pudiese recuperar. Estivo durante meses sen poder comer sólidos, de como estaba de jodida a súa boca, a súa gorxa. E tiña algúns danos internos, algúns danos internos por feito de beber durante moito tempo seguido o orín, vaya, Claro. a oriña. E bueno, esta historia dos 10 días no deserto de Mauro Prosperi que vaya, que non é un fremen, pero andalle bastante frente. Madre mía. Isto que deixa claro que para morrer hai que querer e ainda así é difícil. Xa, é o mítico isto que se di que en realidade matar a unha persoa é moito máis difícil do que parece nas películas moitas veces, que é unha cousa complicada e que resistes a morrer ao corpo humano, vai. Tamén parece o conto este de Borges, o de los dos reyes e los dos laberintos. Buah, cal. Borges ten un conto que é Los dos reyes e los dos laberintos, algo así se titula. Vai de que primeiro un rei encerra outro no seu laberinto e após de moito tempo o rei consigue sair do laberinto e dille outro, vale, agora vas vir po meu. E este segundo rei, o laberinto que tiña era o deserto. O sea, Entón colle o outro rei, deixa no medio do deserto e xa non consigue sair. É un pouco a reflexión que, claro, no deserto ainda tes a que agarrarte. O sea, no laberinto ainda tes en que guiarte, pero no deserto é a nada absoluta. claro, o peor camiño é que non haxa camiño, claro. Claro. Entón, É que é unha tolada porque claro, é o entorno máis duro dende a perspectiva tanto do calor, de que non tes auga, pero tamén dende esa idea psicolóxica de que non ves nada constantemente, sabes? De que estás Claro. completamente na medio da nada. sí, eu no deserto nunca estuve, pero estuve en Valencia, nunha salina, e a paisaxe é desoladora porque as salinas basicamente é moito terreo que foi afundido e inundado para que fixera sal. Entón, ves de repente no medio dunha extensión enorme na que non hai nada, nin un outeiro, nin nada, é todo liso. E acordo que a sensación era moi de agobio, e o deserto ten que ser algo así, de nada, de area, de... Sí, porque parece mentira, pero ti, incluso dende unha cousa moi subconsciente, estás constantemente collendo referencias, sabes? Estás como orientándote conscientemente en base a, vale, por onde estou andando, en que dirección, onde era este cruce. Pero cando non hai nada, ou as referencias son super vagas, eu creo que é parecido ao mar nese sentido tamén. Como estar perdido no mar ou estar nunha travesía moi longa onde deixas de ter referencias e tes medo de estar perdido. Claro, o mar tampouco ten camiños, que é a cosa que se dita, non? Sí, ten que ser horrible, verdad? Xa estar no mar e ainda estar cerca da costa e que cerre de borraxeira xa dis, Dios, vou acabar no mar. De repente non ves nada e xa. Pero bueno, Prosperi chegou ao buen puerto. Vaya, sí, que o Prosperi, eso é que decir, o Prosperi acabou sacando un libro como moitos anos despois, contando un pouco a súa historia, e eu penso que hai aquí como, en realidad hai como unha película esperando a que alguén a faga porque a historia é increíble. De feito, o Prosperi está extremadamente zumbado porque despois disto fixo a carreira outras 6 veces máis. Fixo a carreira de sabres outras 6 veces máis. Nunha quedou como entre os 5 primeiros, unha cousa así. O tipo foi moitas máis veces ao deserto e quedou bastante ben. Tamén entendo porque ata certo punto perdes o medo, como decir, mira, peor que eso non é ou pasar, sabes? Claro. Sí, supoño que pensa, bueno, chegou o momento, eu estaba preparado para morrer, iso é o peor que pode pasar, nin tan mal. Claro, eu tamén penso ese momento do que se corta as veas e ao día seguinte ve que non morrío,
Aí debe ser modo Dios. Sí, tens que te levantar pensando que eres Deus na Terra. Se non, Que é un símbolo divino de que tens que conseguilo e sobrevivir, sabes? Unha cousa loca. claro, se non morri nesta, vou onde faga falta. Pois pareceme moi irresponsable que a xente faga esas cousas e sigo pensando que é unha mala idea falar dunha carreira como esa nun medio como este porque vai haber uns adolescentes impresionables que están aí pensando pois mira, que divertido, que vou facer eu e vai ser a nosa culpa. Ostras, eu, ao revés, se teño que lle contar a alguén unha historia para que convencelo de que non vai a unha ultramaratón, case que lle contaba isto, Sí, que home. queres que che diga? E vos non sabedes a de Kilian Jornet cando subiu a Everest? Sei, conta. Cando Kilian Jornet é un catalán que corre trails e bueno, é un animal correndo. E cando quixera subir a Everest correndo, dalle unha gastroenterite cando estaba case na cima. Entón dera a volta para baixo. E ao día seguinte xa se encontraba mellor, viu que o tempo estaba ben e dixo, por desta vez sí que subo. E subiu. Entón o que iba a ser unha subida foron 2 subidas nunha semana ao Everest. É que... Correndo. A movida do Kilian Jornet é que lle quita toda a épica aos asuntos. É como a xente esta que se pasa como semanas preparando a subida a unha montaña e tal, e o tipo sube e baixa correndo porque esqueceu a navalla, sabes? Que... De feito, ele sempre comenta, nas entrevistas sempre preguntan, joder, a xente sube a Everest con mochilas, con oxígeno, con xarpas, con non sei que, e tarda 2 semanas, e ti correndo a pelo tardas unha sola. El sempre contesta, claro, si eles foran sin todas esas mochilas tamén tardarían máis. Sí, claro. Se vas en avión tamén volarías moi lixeiro, sabes? É que... Pois moi ben, está xa soando de fondo o Tigre de Homens e iso significa que chega ao seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro. Saímos hoxe do oráculo como quen chega a casa despois dun longo camiño a ver como anda Ítaca e canto sabemos de inglés, polo visto. Quero dar as grazas a Philip e a Rubén como cómplices do oráculo de hoxe. Se vos gustou e non queredes perder os seguintes entregas do Tigre do Futuro, podedes suscribirvos en iVoox, en Spotify, en Apple Podcasts, en YouTube ou seguir en xeral o que facemos desde A que cheira papá. Emplazamos vos xa para o seguinte tigre que quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e ata a próxima. Tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que quedes. Nunca pensei ter que arrancarche o